Programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite e benvidos. Gracias por estar aí, saúdos desde Ribadumia, estudios centrais de Canal Rías Baixas. Iniciamos unha nova edición de Falemos, este martes 8 de abril, e estaremos analizando a política municipal do Concello de Vilanova coa portavoz do Partido Socialista, María José Vales. O faremos tamén no Concello de Sanxenxo co portavoz do Partido Socialista, Fernando Otero, e analizaremos o sector das augardentes e licores de Galicia, dos tradicionais, do Consello Regulador da Indicación Xeográfica dos augardentes tradicionais. Coa súa presidenta, leva casi 3 meses, menos de 100 días como presidenta, pero é moi veterana neste sector. Sonia Otero, benvida, moi boa noite, como estamos? Moi boa noite, Antonio. Bueno, levas toda a vida nesto, xa empezaches moi pequeniña, con, bueno, que sei, con 8 anos, 9 anos, que se ibas ás feiras, sí, con teus pais nunha bodega que se iniciou nos anos 70 e que se chama Viña Blanca dos Anés, non? Correcto. Que moita xente identificará co albariño. Pois sí, probablemente sí. Bueno, moitos anos no Consello, primeiro como vogal, despois como vicepresidenta os últimos 2 anos aproximadamente. O pasado 15 de xaneiro, logo do abandono do anterior presidente José Antonio Feijóo, que supón para vostede este reto, esta responsabilidade de asumir a presidencia dun sector tan importante para Galicia, que ademais é o único de España, das ISPs de augardentes como comunidade autónoma, non? Pois sí, é correcto, é o único de España que protexe este tipo de bebidas, co cal deberíamos de ter moito máis orgullo, porque nunha rexión, pois, que como se pode decir, tan apartada, non, alexada do resto da península, pero que temos o honor de ser a única indicación xeográfica que protexe este tipo de bebidas. Estamos á altura, pois, das grapas, das bagaseiras, e tamén das bebidas espirituosas de Francia, non? Eu penso que deberíamos de darlle moita máis importancia e relevancia, pois, precisamente a iso que defendemos e iso que protexemos, non? Así que sí que é unha labor, bueno, pois agora é unha labor con máis horas de traballo, e bueno, pois trataremos de facela pois o mellor posible,
e seguindo pois, un pouco as bases do que viña facendo o Consello, que é precisamente darlle relevancia a este tipo de produtos, dalos a coñecer, e eu xa non digo xa só coñecer, senón é redescubrir na nosa propia terra, porque moitas veces están vinculados pois eso, a algo que se facía na casa, que se non é o da casa non é bo, e eu penso que iso hai que desterralo. O que era o poteiro, pois modernizouse, como todo o mundo, como todas as cousas. Hoxe en día todo o proceso legal é moito máis complexo, e eses profesionais, pois o que se fixeron foi pois, convertirse en profesionais xa con estudios de enoloxía, e con destilerías asentadas, e protexendo tamén, por suposto, o produto de outra maneira, contra todo aquilo que venda fora e se trata por vender como o produto noso. Entonces, eu penso que aí esa é a labor fundamental. É redescubrir a propia xente o noso produto, o auténtico, e, por suposto, descubrir a xente que venda fora os nosos produtos. Cales serían os obxectivos a corto plazo? Logo entramos no que é o Consello, no que fai o Consello e na labor do Consello, que é a garantía de calidade, non? Desde o orixen, dende o bagazo e dende a procedencia do bagazo ata a elaboración digamos que cos marchamos e cos parámetros de calidade. Pero antes, cales serían un pouquiño os obxectivos para vostede, non sei se a 4 ou 5 anos a corto prazo, como obxectivos personais no seu cargo de presidencia, e logo tamén como sector, que lle gustaría que o sector alcanzase dentro de 4 ou 5 anos a corto plazo? Bueno, o meu plazo vai ser un pouco máis corto porque collemos a legislatura pois a mitad. Bueno, pero no caso de... Entonces, o que sí é mellorar pois, nas posibilidades, todo aquilo que se poida mellorar no tema de funcionamento, por suposto, e despois, pois, todo aquilo que se pode mellorar a nivel xeral, de decir, todas aquelas empresas que están pois, ahora mismo fora do Consello, sería regrupar o sector, que todas aquelas empresas que están fora do Consello se incorporen ao Consello, se reunifique o Consello para dar maior visibilidade ao noso sector, non? Porque ahora mismo está como bastante dividido, e eu penso que iso non lle fai un favor precisamente ás bebidas destiladas de Galicia. Eu penso que a unión fai a forza di, e eu penso que iso sería o obxectivo a lograr, non? Pero, bueno, dándose conta que é un obxectivo moi, por así decirlo, moi pretencioso, e en moi pouco tempo, non? Entonces... E para a audiencia e para os consumidores e non consumidores, pero que foto faría ahora mismo do sector e do Consello? A ver, como está? En que momento se atopa? No momento que se atopa, a ver, eu penso que un momento que estaba todavía máis descoñecido o Consello, eu penso que está nunha etapa na que o Consello xa se coñece, o que é o profesional da hostelería, a maior parte xa coñece, porque levamos xa bastantes anos indo ás escolas de hostelería para informar os futuros hosteleiros, e eu penso que esa labor sí que xa se leva desenvolvendo aí uns cuantos anos, non? Que hai que chegar agora é o consumidor final. E o consumidor final é o que ten a última palabra. Entón, eu penso que ele é o que ten moito a sartén pola man, porque decir, ele é o que decide, ao fin e ao cabo, que vai a consumir. Entón, el é o que ten que saber que existe este tipo de bebida, este tipo de protección para este tipo de bebidas, e, por suposto, saber buscalo, saber identificalo. E para iso, ten que identificalo pola contraetiqueta que leva as botellas, a contraetiqueta do Consello Regulador. Igual que fai cun viño, hoxe en día é casi impensable que un consumidor pois pida, estamos nas Rías Baixas, pida un albariño, pida un Rías Baixas, un albariño Rías Baixas e non busque a contraetiqueta. Exactamente, e que lle poña nombre. Entón, eu penso que eso mismo ten que ocurrir cos nosos destilados. Saber identificalos, saber que teñen que estar etiquetados, que teñen que ter unha contraetiqueta do Consello,
e iso vai a garantirlle esa trazabilidade ao produto e piden Rías Baixas, un albariño Rías Baixas e non busque contra etiqueta. Exactamente, e que lle poña nombre. Entón, eu penso que eso mismo ten que ocurrir cos nosos destilados. Saber identificalos, saber que teñen que estar etiquetados, que teñen que ter unha contraetiqueta do Consello, e iso vai a garantirlle esa trazabilidade ao produto e un orixe e unhas variedades de uva que son nosas, que aquí ademais estamos nun sector vitícola, de cuna, ademais, por así decirlo. Son as nosas variedades autóctonas e o destilado e o espírito desas variedades, porque ti cando destilas estás concentrando, estás concentrando todo. Neste caso estamos concentrando, pois, nunca mellor dito, pois iso, o espírito das plantas, o espírito das nosas uvas, nesa bebida, ¿no? Nese destilado. Entón, iso implica un sector vitícola detrás, implica unha tradición, un terreo, un microclima, por suposto, as tradicións culturais e toda a tradición gastronómica que vai ligada a ese destilado, ¿no? Entonces, eu penso que aglomera moitas cousas, pois imagínate, nunha súa copa. Cantas cousas hai nunha súa copa. Esa é a gracia de catar, de cando catas, e redescubrir todo aquilo que che conta esa bebida, todo aquilo que che pode susurrar, ¿no? Neste caso non é no oído, pero sí que é no olfato e na gustativa todo aquilo que che poida susurrar, pois o clima no que se produceu esa uva, a variedade e despois, por suposto, o manexo desa uva, ¿no? Entonces eu penso que aí é todo o que hai englobado, pois, nalgo tan pequeno como pode ser unha boa copa dun augardente ou dun licor de Galicia, ¿no? Señor Otero, logo se lle parece imos aos produtos e definimos ou entramos máis en detalle dos produtos, pero cantas marcas están, cantas empresas están acollidas ao sector do Consello Regulador das indicacións geográficas das aguardentes e licores de Galicia? Pois, a ver, empresas, podemos decir que hai unhas 148 entre produtores de bagazo, destiladores e, por suposto, elaboradores e empresas que fan embellecemento. Entonces, hai sobre unhas 148 e creo que, se non me falla a memoria, hai como unhas 170 e algo de marcas, ao final, con todos os produtos que hai acollidos á indicación xeográfica. Cales serían os produtos? Aguardentes e licores. Que aguardentes e que licores, para que quede ben claro? Moi boa pregunta. Aguardente de Galicia, por suposto, que é o natural, o que todo o mundo conoce, que ten que ser incoloro. E despois estamos na aguardente embellecida, que é a gran descoñecida. Coñecemos, pois, as bagaseiras portuguesas, pero descoñecemos os nosos augardentes embellecidos en barrica, né? E despois temos augardente de ervas, né? E vamos aos licores? E despois vamos aos licores. E nos licores xa pasamos ao licor de ervas e o licor café de Galicia, né? Licor exclusivamente. De Galicia. Exactamente, licor de ervas de Galicia. O resto, no. E o resto non, nin cremas, nin... no, eso non. Eso xa son temas xurídicos, xa con un nivel bastante amplo e moi difícil de explicar ahora aquí neste tema. Non é para eso, non, que quede claro. Exactamente. 2 licores e 3 tipos de aguardentes. E 3 tipos de aguardentes. Nada máis, son 5. Nada máis, son 5. E, lóxicamente, pois, o consumidor que sea, bueno, pois que queira disfrutar desto, ou atopa ou nos supermercados ou nas adegas ou nos canales de distribución adecuados para este tipo de bebidas. E onde está a calidade? E onde está a calidade a hora, se lle parecese, de producirlo? Vostede é bióloga, enóloga, catadora desde hai moitísimos anos e forma parte dos comités de cata do propio Consello desde hai moitos anos. Como se mide, como se diferencia a calidade antes da copa na produción? É dicir, se vostede destila e fai augardentes, a diferencia de facelo por fora
do Consello. E dentro do Consello, onde están os parámetros? Os parámetros van a estar, primeiro, no tratamento do bagazo. Se ti queres un bo destilado, a materia prima é fundamental. Co cal non sirve o bagazo que ti recolles e deixas almacenado por moito tempo, ou que se oxida, ou que é refermentación, se despois vas a destilar. Cando ti destilas... Porque eso pasa para diante. Exactamente, vas a destilar o bo e o malo. Concentras todo. Co cal o que queres é concentrar o bo. Para concentrar o bo, tens que ter algo bo. Entón, o primeiro punto de partida... Conservación e almacenaxe. Exactamente, é a conservación e almacenaxe do bagazo. Exactamente. Despois a destilación. O bagazo que, lóxicamente, ten que ir sin a madeira. Sí, a ver, o tema da madeira ven sobre todo pois polo metanol. Canto máis madeira, máis metanol vai a dar. Hoxe en día, prácticamente casi todas as adegas nos seus métodos de elaboración de viño despalillan. A mellor hai algúns casos de elaboracións especiais que non se despalillan, pero é o que menos. E se ese bagazo pois fora destilado pois moi cedo, pois a mellor tampouco sería moita proporción, pero tampouco sería ideal. O ideal sería o despalillado. Despois ven o tema de destilación. Por suposto, non sirve destilalo en xuño, nin en agosto, nin cousas destas raras. A destilación ten que ser nos meses fríos, ten que ser dali a pouco a finalizar a fermentación, e era cando se destilaba, realmente. Entón, nesa destilación, por suposto, ten que ser unha destilación fraccionada, que é o noso canon de destilación é unha destilación fraccionada, significa que destilamos entre cabezas o que son os centros ou corazóns e as colas. E o que aproveitamos son os centros e os corazóns. Aquí ten que utilizar outro lenguaxe para que lle entendamos todos. Pois, simplemente, como ben di, o nome a cabeza é o primeiro que sale, o primeiro que asoma. O centro é a parte media que ven despois da cabeza, que é a de maior graduación, e o centro é a segunda fracción que ven ao destilar, e por último saen as colas, como o seu propio nome indica, e ao final de todo, e iso nunca se debe de consumir. As colas nunca se deben consumir. Entón, ao final, o que se centra é, pois como o seu nome indica, o centro, ou chamamos o corazón, o centro de todo, non? Entón, esa sí que é a parte boa, sempre cando o bagazo estea correcto, a destilación se fixera correcta, esa é a parte boa. E despois, para asegurar todavía máis o proceso, hai unha parte analítica na que se analiza nun laboratorio certificado que realmente pois cumpre os parámetros analíticos correctos, que non hai un exceso de cobre, que non hai un exceso de metanol e, por suposto, o resto dos parámetros. Metanol que serían os restos ou as procedencias da madeira, non? Non só da madeira. Inda que non hai a madeira, podese producir metanol. Sí, eso sí que xa non vamos a falar xa aquí, porque eso é moita química. Pero sí que é fundamental analizalo, porque moita xente descoñece que se o alambique, por exemplo, non está estañado dentro, o que está destilando é cobre. E inda que sea para o seu consumo na casa, ao final estás intoxicando. Co cal dai a importancia do produto, cando se consume un produto, é que sexa etiquetado, que pasara un control analítico e, por suposto, un control de cata, un organoléptico. E un control de cata é un catador experimentado, o que vai a facer é analizalo en fase visual, olfativa e gustativa, que non haya defectos. Defectos, pois, imaginamos, por exemplo, que o bagazo de partida tuvera un defecto de mofo. De humedad. Exactamente, eso pasaría. O que se chamaba normalmente a friaxe, non? A friaxe, pois sí. Ou que estuvese picado. Entón, eso pasaría a defecto olfativo, xa non só analítico, sino tamén defecto olfativo. Co cal, estamos priorizando sempre os parámetros de calidade. E iso que vamos a garantizar ao consumidor. E certificado. E certificado, por suposto. Para cada productor. E logo, nos licores e na aguardente de ervas, as ervas están, digamos que, reguladas, regladas, os porcentaxes, as variedades, nos licores os azúcares, o café, neste caso, o licor de café. Sí, a ver, está regulado, e as ervas sempre teñen que ser naturais,
dado que é un produto tradicional, nos non consentimos nin a adición de aromatizantes nin esencias, non sería xa os nosos aguardentes nin os nosos licores, ten que ser ervas naturais e, por suposto, sempre de consumo. Ervas de consumo, ten que ter como mínimo 3, e entón aí despois xa cada produtor vai facer a súa fórmula, por así decirlo, e o seu perfil. E no caso do café, ten que ser café natural. Non se pode utilizar o café torrefacto, baixo ningún concepto, porque estamos facendo un produto de calidade. Co cal, pois, o café torrefacto non nos aporta nada máis que defectos. Eso non é un café de calidade. E os azúcares? E os azúcares, pois estamos un poquinho no mesmo que esa reglamentación que ven de arriba, non só a nosa, porque calquera etiqueta que poña a palabra licor xa está indicando que ten como mínimo 100 gramos de azúcar por litro, o sea que ten que ter mínimo 100 a partir de aí. E no caso dos augardentes de ervas, ten que ter menos de 100 gramos de azúcar por litro. Ben. E por que se somos tan bons, unha botella de augardente ou de licor vale uns 20 euros e unha italiana, unha grappa, vale 90 ou 100 euros? Pois aí vai máis o concepto que ten a xente. Eso é como algunhas marcas por aí que ti podes vender os pantalóns por rotos e venden xos pois a 2.000 euros, máis caros, porque di que é unha marca e di valen 2.000, e resulta que a mellor outro que ten moitísima máis calidade e é máis barato, non vale esa cantidad de diñeiro. Entón aí entra o concepto que ti tes do produto. E eu penso que nós sempre agachamos a cabeza ante os nosos produtos e eu creo que é hora xa de levantala, recoñecer o noso produto, a nosa calidade, porque nos podemos poñer á altura de calquer grapa ou máis por encima. Temos outro tipo de produto, é similar, pero non é igual, e a calidade, por suposto, que non temos que agacharnos a cabeza ante ningún destilado que veña da fora. Por lo menos empatamos. Se non ganamos, empatamos en calidade. Exactamente. O sea, non perdemos nunca. Non perdemos e, sin nunca. embargo, hai 4 veces ou máis de diferencia. E iso que é o marketing? Iso que é a cultura? A cultura, por que os galegos aquí nos non valoramos a hora de tomar unha copa de aguardente ou de licor, por que non valoramos o noso? E vamos ao da casa. Ao da casa, porque aí eu creo que se xogou moito en contra ese dito de da casa, e ese da casa era antigamente, pero coa fama da casa aproveitaron, pois, vamos a decirlo así, as mentes brillantes, os listos para introducir produto que realmente non era da casa, sino que viña da fora e de moi baixa calidade. E iso da casa, que pode haber hoxe, pois son moi poucos litros e non pode sair ao mercado, non pode sair á venda, ten que ser solamente consumido na casa, co cal iso non é o que está fora. Así que volvemos a onde está o noso orgullo como produtores, como zona produtora, de recoñecer os nosos produtos e a nosa calidade, que nos costa recoñecer, parece que todo o que venda fora é boísimo, e, sin embargo, que temos na casa non. E eu creo que iso é unha labor persoal e tamén, por suposto, onde o Consello trata de chegar ao consumidor final e sacalo dese punto no que está anclado de decir, no, millor sempre o da fora. Pero o consumidor aquí, e todos conocemos ou coñecemos xente que valora unha botella de whisky. Exactamente. E paga por unha botella de whisky. 60, 70, 90... todos conocemos xente que valora unha ginebra e paga por unha ginebra. E conocemos xente que valora tamén a aguardente, incluso a aguardente bella, e vai a Portugal e paga. E paga ben por unha copa, por unha botella ou tal. E aquí, que pasa? Pois iso é o que eu non sei que pasa. Donde falla? O bar, a taberna, o restaurante, o hotel, digamos que o sector, porque non dá ofertado. O consumidor sempre ten a última responsabilidade, non? De decir isto sí ou isto non. Pero nadie pide un vaso de agua da casa. Nadie pide un yogur da casa. Exactamente.
Entón, eu penso que aí seguimos anclados nese punto do pasado e eu penso que temos que evolucionar e recoñecer e nunca máis como aquí na nosa zona, que é unha zona vitícola, que a xente traballa, sabe os custos que hai nese proceso de produción, que nada é gratis, sino que implica moitísimo traballo, moito custo de traballo, e despois a hora de producir, pois vanse incrementando todavía máis. Se ti non tes ningún problema en pagar pois 90 euros por un destilado que venda fora, ou incluso máis, cal é o problema por pagalo por un que é da casa? Da casa, por decir que é da nosa terra, non da casa. Non do garrafón. Exactamente, non do garrafón, sino certificado, o mesmo que pedimos unha botella de Rías Baixas, de A, de B ou de C. Pois eu creo que aí... E os viños tamén hai viños de distintos precios, claro, espumosos de distintos precios. É unha labor de todos, non pode decirse que teña que ser a labor solo do Consello, que teña que ser solo a labor do restaurador, que teña que ser a labor solo da administración. Eu que penso que aí é unha labor de todos. E se todos poñemos un pouquiño a nosa parte, ao final acabaremos pois un pouquiño levantando orgullo, por así decirlo, levantando a cabeza. Pero, se eu lle pregunto, que porcentaxe de aguardentes ou de licores se están consumindo por caseiros ou por galegos que non o son? A mitad, máis da mitad, menos da mitad? Máis da mitad. Máis da mitad, desgraciadamente, máis da mitad. E eu penso que iso é hora de cambiálo. É hora de cambiálo porque temos que pensar que se nós consumimos... Non é só isto, é unha cuestión de saúde. É unha cuestión de saúde. E de seguridade. É unha cuestión de seguridade. É unha cuestión de que estás consumindo un produto que son das empresas locais que ao fin e ao cabo están xerando tamén riqueza económica na zona. E non estás revertindo riqueza económica para a túa zona. Se ti estás consumindo, te deixas engañar por un produto que está feito en calquer outro punto de España, pois con alcohol, con azúcar, con colorantes e aromatizantes. Entón, se realmente queremos consumir o noso produto, temos que defender. E a saber de que procedencia. E saber a procedencia. Digamos que dos edulcorantes, dos colorantes... Oxe, que tanto vamos a mirar as etiquetas e vamos a mirar que teñan tal, pois eu penso que é hora de enfrentar tamén o que é a bebida destilada. E xa non é só o consumo aquí, sino que o consumo somos unha zona turística. E o que non pode ser é darlle esa imaxe a xente da fora. Ahora que ven xente tamén do resto de Europa, pois ti imagínate un italiano que chega aquí e lle estás vendendo un produto que non é noso. Eu penso que é moi mala imaxe, é un flaco favor ao propio sector. Fraude, engano, risco de saúde... É o todo. Entonces eu penso que é unha labor de conxunto de sacar adiante, dar a coñecer o noso produto e para iso tes que servilo, por suposto, en condicións. Permítame só un segundiño para a audiencia. A normativa proíbe expresamente a venda de licores non etiquetados. E iso é un decreto 167 de 2014 que dice que queda expresamente prohibido o trasvase ou recheo nos establecementos de venta mayoristas, detallistas, cafeterías, bares, tabernas, restaurantes ou outros establecementos de consumo colectivo. Nestes establecementos de distribución, as etiquetas e precintos permanecerán adheridos aos envases e se disporá dos documentos legais que xustifiquen a existencia destes produtos. Exactamente. Si está prohibido, onde está a policía? Onde está a administración? Onde está a sanidade? A administración, a ver, a veces... Non dá chegado? Non dá chegado a todos os sitios. Eu penso que aí xa non podemos deixar solo todo en máis da administración, sino que temos que ser nós mesmos. Se a ti che ofrecen un produto que está recheo, o que tens que facer o primeiro xa é rexeitalo. Ti vas a beber un vaso de auga ou vas a beber un vaso de leite e non queres saber de onde procede. Queres saber de onde procede. Entón, por que non o pides nas bebidas espirituosas? Se ti compras un destilado da fora, vas mirar a etiqueta. Non compras un vodka que vende garrafón. Non compras un tequila que vende garrafón. Queres saber de onde procede, porque fas co teu propio produto da túa terra. Entón, eu creo que aí a solución pasa por todos. A responsabilidade,
E non pode recher, ademais, estas botellas que din que son legais porque son de 3 litros. As botellas de 3 litros, a legislación di que son legais soamente para utilizar na cociña, para cociñar. Pero nunca para o servicio ao cliente, nin para recheo. E iso mesmo pasa co aceite de oliva. Entón, eu creo que xa vai sendo hora de que fagamos o mesmo cos nosos destilados, e lle demos maior visibilidade. Non? Que denominacións de orixen das 5 que temos en Galicia, digamos que, bueno, elaboran máis augardentes e licores? Bueno, pois aquí xa estamos na casa, xogamos na casa e ganamos por goleada. Sí? Rías Baixas é a zona de maior produción agora mesmo de destilados e eu penso que tamén iso ven moi dado pola as adegas, involucradas que están as adegas na produción, e as adegas de Rías Baixas sempre estuveron moi involucradas, moi enfocadas á expansión dos mercados e a coidar moito a imaxe. Entón, eu creo que de aquí pois ven tamén pois esa expansión tamén nos destilados e nas outras zonas, pois, bueno, quizá menos, tamén teñen menos produción, hai que decirlo, sí, menos mismo, expansión hacia fora, que están aí, que, bueno, esperemos que, pois, o ideal sería que chegaran, pois, ao tope, non? Que non ao tope, sino que superasen o tope todos. E das 148 empresas que están dentro do sector e do Consello Regulador de Augardentes, cantas envellecen para dar que porcentaxe? Moi poquiñas, claro. Moi poquiñas. Ahora mismo creo que solamente hai 5 ou 6 produtores de aguardente envellecida, co cal é moi pouco, pero é moi pouco porque tamén a demanda é pouca. Pero a calidade e o precio é totalmente distinto, non? Exactamente. Porque aí estamos falando da augardente equiparable ou mellor que a augardente bella de Portugal ou mellor que comparable a calquer whisky, non? Pois sí, pois sí. O que pasa é que a xente pois non a coñece, empezando por aí, cando é, ademais, por así decirlo, é a nosa base, porque antigamente, cando destilaban, e sobre todo nos monasterios, a xente nas adegas, non tiña, por suposto, tanques de aceiro inoxidable. Tiña barricas, e as barricas utilizábanse para guardar tamén a augardente. Daí, esa augardente embellecida, ¿no? Que se recheaba todos os anos para ir sacando e volver a rellenar para ter a augardente embellecida, non? Co cal forma parte da nosos orixes e da nosa tradición, pero, sin embargo, o consumo derivouse a todos os destilados de barrica, pero da fora, e olvidándose precisamente dos da propia casa. A ver se cambiamos. Eso espero eu, a ver se cambiamos, pero bueno, é unha labor de todos. Nos anos que leva vostede nesto, que son máis de 20, imos mellorando, non? Imos mellorando. A modo, pero imos mellorando. Bueno, eu quero pensar que sí, a modo, pero bueno, espero que, ademais, que o programa de hoxe, a visibilidade que nos dá hoxe, pois que vayamos mellorando todavía máis, non? Claro, e que hai unha cuestión que tamén me gustaría comentar. A administración, os destiladores, as adegas que queren meterse neste mundo, facilítalle ou complícalle un pouco a producción? A ver, o tema da produción ven derivado de algo que é central, non é a nivel autonómico, sino que é algo central, que son impostos especiais. Pero é a administración. Exactamente. Pero aparte dos impostos, digamos que o reglamento e os controles na produción son como moi exhaustivos, non? A ver, os controis hoxe en día veñen para todos. Da igual o que ti produzcas, os controis de calidade, trazabilidade, vanllos aplicar a todos. O que pasa que aquí, ademais, hai unha trazabilidade que ten que garantizar o orixe, que non é tanto en sí realmente o traballo de garantizar esa orixe, porque hoxe en día é moi fácil, porque todas as adegas declaran o seu bagazo
é o destino dese bagazo, co cal non sería en sí tanta problemática. Calquer empresa que estea fora, Impostos Especiais vai nos a ter exactamente igual, co cal tampouco é algo que implique, o único que lle vai implicar é a búsqueda da calidade. A búsqueda da calidade sí que é o que lle vai a implicar, pero calquer produtor que queira facer algo con cariño e calidade e con esmero, pois nunca vai ser un obstáculo, por suposto, estar dentro do Consello. Chegamos ao final deste camiño, volveremos, e ademais unha veciña daqui é máis fácil que quedar co anterior presidente, co José Antonio Feijóo, ao cal lle mandamos, lóxicamente, un saúdo. Ten un minuto para decir o que vostede queira ou deixar un mensaxe para consumidores, para intermediarios, para bares, para restaurantes, como queira vostede. Bueno, pois ese minuto vou aproveitar para recordar como temos que consumir os nosos produtos. E os nosos produtos hai que consumilos non en chupito, sino nunha copa de destilado, porque é un produto aromático. Nunca se debe de consumir do conxelador, porque do conxelador estamos matando toda a fase aromática, é un produto de calidade e o frío só fai é disimular defectos. Co cal a temperatura de servicio sería entre 8 e 12 graus de temperatura, copa idónea, e servido, por suposto, con moito cariño e con unha botella que teña unha contraetiqueta do Consello. En dosis moderadas e moita salud. Exactamente, sempre en dosis moderadas, porque nada en exceso é bo. Nin a auga. Sonia Otero, presidenta do Consello Regulador das Indicacións Xeográficas de Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia. Foi un placer contar con vostede nesta edición. E desexamos moitos éxitos que serán vos para Galicia e para o sector. Pois moitísimas gracias. Hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite. Boa noite. Nos vamos a publicidade e recibimos a Fernando Otero. Non o perdan, analizamos co portavoz do Partido Socialista no Concello de Sanxenxo a política municipal deste Concello, líder capital do turístico de Galicia. Así que hasta dentro de un momentiño, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, albariño 100%, de Viña Almirante. De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Fernando Otero, portavoz do Partido Socialista no Concello de Sanxenxo. Benvido. Hola, boas noites. Como estamos? Ben. Bueno,
Como está a familia socialista e o partido en Sanxenxo? Bueno, en principio aí estamos, de momento, traballando un pouco para reorganizar un pouco a historia. Ahora mesmo estamos inmersos nos procesos electorais de réxime interno. Precisamente o día 20 deste mes temos as eleccións por delegados ao 5º Congreso Provincial e despois, posteriormente ao Congreso, antes do día 30 de xuño hai que elexir as novas executivas en todas as agrupacións do Estado, pero vamos, aquí estamos falando de Galicia e concretamente do de Sanxenxo. Claro. Entonces, antes do 30 temos que elexir a nova executiva que estará durante os próximos 4 anos. Bueno, pero acaban de celebrar unha asamblea, vostede portavoz... Sí, no, por suposto. Como presidente da executiva, ou secretario da executiva do PSOE local. Sí. Bueno, que ven un pouquiño a reforzar esa situación que se dou despois das eleccións, xusto, sí, non? Fai 2 anos. Unha situación un poquinho rara, sí. Nos tomamos posición, hai un ano pouco, po 25 de xaneiro, foi cando se fixo a asamblea e se elixeu a nova executiva. Claro. De 2024, claro. As eleccións foron de 2023. Bueno, e os obxectivos, bueno, hai que recompoñer o partido, hai que, digamos que marcar unha folla de ruta e estamos a 2 anos das eleccións. Nos cando collemos cando nos fixemos cargo, a idea é moi clara. Unión e rexuvenecer o partido. Porque normalmente en Sanxenxo hai moito militante, xa persoas maiores, entonces hai que buscar xente xoven que se vaya incorporando ao partido. Ese é un dos obxectivos principales que nos, como executiva da agrupación de Sanxenxo... Pero incluso nas pasadas eleccións habían subido e un concelleiro máis. Sí, nos pasamos de 3... Bueno, recordamos, o Partido Popular 10, Partido Socialista 4 e BNG 3. Sí, efectivamente. Nos somos a primeira forza da oposición. Lógicamente, temos 4 diputados, acabamos o 24,5, creo recordar, falo de memoria, pero 24,5... Non teño o dato ahora. Creo que sí, 24,5 2040, non chego a 2050, pero creo que falo de memoria, pero creo que nesas cantidades. Está ben. Sí, o que pasa é que logo despois se descompuxo antes da toma de posesión de... Sí, aí ocorreu un tema raro, un tema que indudablemente toda a militancia de Sanxenxo coñece, porque se fixo unha asamblea, pero son temas de réxime interior do partido que non teñen. Todo eso está superado. Todos superado. 2 anos van a la 2 anos. Sí, superado. Ahora, pues, traballar de cara ás próximas eleccións do 2027, que, bueno, pues, facerlle aí, a ver se lle podemos facer sombra a Telmo de alguma forma. Claro. Vostede, se o partido quere, vostede será candidato? Bueno, é prematuro para decirlo. Eu considero que teño unha edade xa, entonces, e normalmente eu esas cousas prefieras decir dentro do partido, pero vamos con calma. Eu vou estar a disposición do partido sempre, pero hai decisións que hai que tomar. Queda claro. Como valora vostede este casi 50% de legislatura de Telmo Martín? Pois realmente teño que facer unha valoración negativa. Porque lémbrese que cando nos mítins, nas campañas preelectoral, el prometeu non subir os impostos, incluso baixar tasas. E o primeiro que fixo no segundo pleno, que foi en setembro, o segundo pleno ordinario, foi xa subir o IBE, a tasa de tracción de vehículos mecánicos, todo eso, o IBE que lle pegou unha subida considerable, non? Eso repercute nos veciños, lógicamente. Bueno, tamén sabemos, agora sabese ben a necesidade porque había que subir os impuestos para pagar a expropiación das conchas, o que se conoce normalmente por a expropiación de Rocafort, non? Eso foi, de feito, no 2024 non se cumpleu co obxectivo de estabilidade. E houve que, de feito, agora houve que aprobar un plan económico financiero para o ano 2025-2026, porque agora o Concello non se pode endeudar, todo eso. Entonces,
fai obras faraónicas, invierte diñeiro, que nós estamos contentísimos que se traia diñeiro, que veña da Xunta, da Diputación, da Unión Europea, do Goberno Central, que veña diñeiro para Sanxo, porque chegou diñeiro a montes en estos anos, e estamos moi contentos que veña, pero que se emplee ben, que se emplee, que se fagan obras, e que logo se faga o mantenimiento desas obras, non como, por exemplo, aí inverteuse na Telleira, aí está abandonado. Na Telleira, sí. Está abandonado. Inverteuse no Pazo de Quintáns, en Noalla. Eso non sabemos todavía que se vai facer. Aí está un diñeiro, aí está. Agora fixose a obra faraónica do túnel na Rúa de Madrid, que estuvo un ano e pico, incluso, bueno, o comercio casi cerra algúns, porque claro, ali era imposible transitar por ali, porque coa lama, con todo, o inverno, é imposible. Hubo algúns comercios que estuvan a punto de pechar. Para que esa obra? Para que endeudarnos para facer o mercado de cristal? É necesario, ahora mismo, tal como o endeudamento que temos no Concello. Eu espero que eso non. Entón, eso é o que eu voto en falta de pensar en que invertir o diñeiro. Hai moito onde invertilo sin esas obras faraónicas que lle gustan tanto ao señor Telmo Martín. Analice entonces o pleno do pasado luns no que se aprobaron os orzamentos con un presuposto que supera os 40 millóns de euros. Nos, como usted sabe, o grupo dos socialistas votou en contra dos presupuestos, alegando precisamente estes argumentos, e se lle deron ali o señor en pleno, se argumentou todo isto, e por eso votamos en contra dos. Indudablemente hai algún punto que estamos de acordo, como aumentar a inversión no SAF e todas estas historias, pero na política social sí. Na política social, en algunhas cousas sí, pero no. Logo entonces analizamos a política social. E na política os orzamentos falan de que para investimento están ao redor dos 20 millóns, 19,7, pero que o 80% dice o Concello que proceden, o 80% destes casi 20 millóns de euros proceden de outras administracións alleas. Sí. Entón, bueno, quero dicir, aí hai unha parte boa, neso estarían de acordo, non? Xo dixen antes, claro, que nos estamos de acordo que todo o diñeiro que poida vir para o Concello a que finalidade? Pero aí está a finalidade. A nosa demanda principal, pues mira, por exemplo, facer unha residencia de maiores, unha residencia pública de maiores, que é moi necesaria. Vivenda de protección oficial. Esos son os dous nosas rompederos de cabeza que temos, que o que o Partido Socialista demanda, porque queremos que os veciños e veciñas de Sanxenxo que queren formar unha familia se queden ali, non teñan que irse a sitios, ayuntamentos do contorno ou máis afora todavía. Que lle parece ese censo que puxo para xente que queira vivendas e a resposta dos veciños? Vamos a ver, eso xa se fixo hai moitos anos e quedou en nada. Viviendas de protección oficial. O Concello ten terreos, pois saquemos estes terreos, fagamos convenios coa Xunta, co Goberno Central, con que sea, e fagamos viviendas de protección oficial. Por certo, nos o vedemos demandando dai tempo, ao parecer estes días, onte ou así, creo que se reuneu coa conselleira de vivenda aí, ele a señora Deza, para tratar bueno, non sei se iso é de cara a facer publicidade para as próximas eleccións ou é de verdade. Se é de verdade, benvido, que eso sexa, que se tomen en conta as nosas propostas. Sin embargo, a nivel inmobiliario, Sanxenxo ten os precios altísimos, non? De que eso vostedes o valoran en positivo ou en negativo? Que haxe en negativo, porque a xente de Sanxenxo non pode adquirir a vivenda aquí. Pero que haxe vivendas de ese tipo, de ese calibre... Bueno, pode haber vivendas de ese calibre, pero que vayan acompañadas das outras necesidades que realmente ten. Nós non estamos en contra de turismo, nin en contra de que veña xente para aquí, todo o contrario, canto máis veña, moito mellor, indudablemente. E se son en vivendas caras, mellor. En vivendas caras, bueno, de luxo, vamos a poñer de luxo. O Concello vai
a ganar, a recaudar máis diñeiro. Eso témoslo bastante claro. Precisamente neste pleno aprobouse 157 vivendas, creo que recordar. Bueno, hai unha cantidad de vivendas aprobadas, tamén se están facendo moitos baixos, se están pasando a vivenda turística, non sei, en cada comisión, pois non sei se, polo menos unha, dúas, todos os plenos. En todas as comisións de urbanismo temos... Sí, porque o negocio, digamos que o comercio local, o pequeno comercio, está pasando por un momento malo y entonces entre alquileres, gastos, tasas, seguridad social, efectivamente, as cargas impositivas son como o local non sea propiedade do emprendedor, teno moi complicado poder... Porque se e entón, bueno, mellor que este pechado indudablemente, que veña xente, indudable, eso estamos... que haya diferencia, que non molestemos os veciños, o sea, pero bueno, eso xa son outros temas de política que non Bueno, entonces, a política ese imposto xa puxo e entramos na política social, se lle parece. Como valora o SAF, o Servicio de Atención Familiar, o resto de política social, como está, digamos, que a atención nos centros médicos e no resto de servicios sociales que presta o Concello? Vamos a ver, nos, os socialistas, primeiro que consideramos que a Xunta é a que tería que facerse cargo como do SAF. Aí, bueno, é unha empresa privada, pero o Concello pon moito diñeiro, e, bueno, nestes orzamentos vai máis diñeiro todavía, estamos de acordo, e hai que invertir, xa de que a Xunta non pon, pero hai que loitar para que a Xunta, o Goberno Central, que ensexa, que envíe fondos para isto, que non solamente sea a cargo dos petros dos veciños e veciñas de Sanxenxo. Pero estamos moi, porque hai que invertir neso. Nos, de verdade, insistimos que temos que ter unha residencia pública de maiores, porque as residencias privadas que hai por aquí cerca, eso tens que ter un poder adquisitivo enorme para poder ter unha persoa aí. Si tens que ir a unha residencia privada, a máis cerca que se están poñendo ahora mismo, creo que en Lugo, hai unha distancia considerable para poder estar en contacto coa familia e atender aos maiores, non? Entón, por eso o demandamos é a vivenda de protección oficial. Eso é a nosa demanda social. Logo temos outras demandas en cuestión de cultura e demais, pero, vale, eso o principal para nós son esos dos puntos. Na vivenda a Xunta está facendo un despliegue importante. Importante. E por eso, por que non se fai convenios? Si terrenos os hai, por que non se fai convenios? Para que? Que pasa? Que non me interesa? Pues habrá que asignar esas vivendas según o renta per cápita da persoa que quere formar un fogar coa súa familia. Bueno, esas vivendas non son para xente, para unha segunda vivenda. Unha segunda residencia non son para eso, son para a xente de aquí que non salga de aquí. Eso é o que nos demandamos. Parroquias, lugares, como están os servicios, digamos que infraestructuras, non só viarias, de puntos de luz, etc., de mantenimiento, sino que tamén os colexios, os pabellóns, digamos que as áreas recreativas, sí, todo. Están bastante abandonadas. Si se inverte o diñeiro, en pabellón, se inverte o diñeiro, pero ainda así hai moito que arreglar. Pero están bastante... Nos que falamos cos veciños a menudo, sempre nos dicen o mismo, estamos abandonados. Non temos indudablemente os camiños non se limpian, hai unha deixadez total. A ver se agora co novo convenio da basura, cando salga o novo contrato, que dicen que a empresa se vai a facer cargo da limpieza dos camiños e todo eso no rural, a ver se é certo. Nos estamos... Que non faga, pero que se fagan as cosas, que se atenta aos veciños do rural, que haya luces, que estén atendidos. Indudablemente, se melloran casas de cultura e tal,
pero a cultura neste pueblo está en más de asociacións privadas sin ánimo de lucro ningún que están traballando e o Concello non lle dá suficientemente, dalle un apoio, pero non é suficiente. Hai que, xa de que estas asociacións traballan e moito para poder ter estas temas culturais que temos no noso Concello, pois habría que axudalas moito máis. Eso tamén é unha das cousas que nós pretendemos. E a política turística, a promoción turística do Concello e os entes asociados ao Concello? Bueno, nós estamos de acordo que canto máis promoción haya, canto máis xente, si pode ser que veña turismo de calidade, pero canto máis turismo veña, mellor vai a ser para a hostelería, para todo. Tamén queremos que non haya, que se desestabilice o turismo, que puida ser ao largo dos 365 días, que non sei, eso é o que se pretende. Habrá que de alguna forma buscar incentivos, que os hai cantidad de cousas dentro do Concello que se pode promocionar, pode vir, se poden facer eventos dos cuales o Concello de Gorbe fixo a Festa do Marisco, está chegando. O sea, hai que pensar e facer algo, pois, entonces, coño, pois, xa en algún momento iremos atraendo turistas e xente de fora que para o Concello, para ter traballo todo ano, que non estén os hotéis pechados a moito tempo, restaurantes, todo que está, pois todos sabemos como funciona San Seixo. E como están as playas xa, porque estamos ás portas da Semana Santa, se espera a ver que o tempo todavía está aí en dúbida. Sí, non se sabe se vai ser moi claro ou algo oscuro, ou vai haber algo de nubes ou nubarrón, ¿no? Bueno, nas esperanzas, pero playas xa están limpias, xa están preparadas, xa hai servicios de playas, xa estaban, creo que anunciou que estaban xa poñendo os balizamentos, sí, en algunha das playas, non sei se algunha das playas, sí. E logo despois, bueno, pois o das, quero que tamén me valore o das bandeiras, bandeira verde por ecoxestión e tal, e as das bandeiras azules, as sendas e os paseos que son os miradores e todo eso, desde o punto de vista de limpeza, mantenimiento, bueno, quero que me valore todo eso. Eso que, vamos a ver, empecemos por o tema de, por último, por as sendas. A ver, efectivamente, nos gusta que haya sendas, estamos de acordo, pero tamén exigimos que haya limpieza. De feito, a senda do Ron é unha maravilla, pero gracias aos veciños, que son os que a limpian, os que van, fixeron, había por aí que as aguas se iban por o camiño, as desviaron, os veciños ali estuveron traballando para a Asociación de Veciños de Dorrón, o fixo, o sea que lle axuda o Concello, pero ali foron eles. Entonces o Concello ten que mirar todo eso. As praias, a ver, é que agora estamos nese bypass que á espera de que se aprobe o que a nova concesión do lixo, porque aí vai incluído a limpeza de praias e todo eso. Vamos atrasados, porque se sabe que hubo aí uns bueno, que lle impugnaron aí, entonces hubo que volver a facer o do pleno, volver a sacar a licitación. Entón, aí estamos. Non sei se para a Semana Santa teremos as playas limpias, a ver si o Concello fai algunha os seus propios traballadores o terán que facer, porque senón, da outra forma, non chegamos. As bandeiras, a ver, é unha promoción turística. Eso é ben. Sabemos que as bandeiras é unha cousa, é publicidade, non é máis. Pero iso favorece, vostede está de acordo, o Partido Socialista? A ver, o Partido Socialista está de acordo, favorece toda publicidade que sea positiva é favorable. E normalmente que o Concello lle costa diñeiro. Pero bueno, si é unha boa inversión, de acordo. Fitur, asistencia a feiras... Por supuesto, temos que estar, porque se non estamos presentes, non nos coñecen. Entonces, hai que estar.
Sanxenxo é a capital turística mundial. Por ¿no? eso, por eso digo, aí temos que estar aí. Aí se está facendo unha labor, de acordo, pero hai que pensar tamén un pouco nas parroquias, non? París non ten playa. París non ten playa. Bueno, van a ter pronto. Bueno. Pero ten o río Sena que está moi ben. E se navega moi ben por ele. E, bueno, en festas, mencionaba vostede a feira do Centolo, ou a festa do Centolo. Eu poñía como as gastronómicas de Sanxenxo, Portonovo, coa raya, coas sardiñas, a festa do turista, a festa da cebola, todo eso, hai que todavía potenciar máis os nosos produtos? Ou no turismo, as bodegas, o turismo que non só se quede, digamos, que no que é na capital, nas playas, Sanxenxo, Portonovo, etc., sino que vaya ás parroquias tamén. Nos pensamos eso. Nos pensamos, dixemos, que hai que promocionar as parroquias. E hai que darlle as parroquias visualizadas para que a xente vaya. Que ademais hai moito patrimonio, as iglesias, os pazos. Hai cousas moi bonitas que ver nas parroquias. Entonces tamén hai restauración nas parroquias. Esa xente ten que vivir. Os emprendedores, pues, o que queremos é que haya, que se descentralice un pouco do que é Silgar e Baltar. A lanzade do Gravo ou de Sanxenxo? Vaya pregunta. Haberá que preguntar yo, haberá que reirán aos ancestros, non? Aí é unha dinámica. Eu creo que é de Galicia. Que decidan outros, non? Que decida o Supremo. Claro, que decida o Supremo. Aí esas pelexas, o que hai que buscar, que a lanzada tan bonita como é, que a promocionemos e que a manteñamos limpia, que ten falta de mantenimento xa, Exactamente, que mantendamos as dunas, que non pase como outras, como Corrubero e todo eso, que se foron. Entonces é o que necesitamos, mantenimento, e que o diñeiro que se invirte, que despois se vexa, que non se invirta e que se quede aí tirado. Señor Otero, imos chegando ao final deste camiño, pero ten un minuto, o último, do día de hoxe, para decir o que vostede queira, ou que eu non lle preguntín, o mensaxe que queira dar aos veciños de Sanxenxo. Bueno, pues nós, sinceramente, este Grupo Municipal Socialista estamos traballando en pro dos veciños, atendemos todas as demandas que nos presentan, tratamos de leválas ao Concello, as levamos. De feito, fíjese, ahora mismo está a unidade móvil para renovar o DNI. Eso foi unha proposta nosa que lle puxemos un pleno ao Concello. A ver se tamén agora a proposta nosa, esta dos temas das vivendas de protección oficial, a ver se efectivamente vai para diante. Entón, é o que buscamos, é que nos fagan a residencia e nada máis. Pois foi un placer contar con vostede nesta edición. Igualmente, moitas gracias a vostede e a darlle visibilidade ao Partido Socialista de Sanxenxo. Por favor, é unha labor nosa que facemos ademais con moito cariño. Hasta unha vindeira ocasión, lle agradecemos, moi boa noite e saúdos. Boa noite, gracias. Nos vamos a publicidade, a man dos copatrocinadores e dos patrocinadores volvemos e recibimos a María José Vales, portavoz do Partido Socialista no Concello de Vilanova de Arousa, para analizar, lóxicamente, a política municipal deste Concello. Así que non o perdan, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí.
Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. De novo con todos vostedes, gracias por estar aí. Lle damos a boa noite e a benvida a María José Vales, portavoz do Partido Socialista no Concello de Vilanova de Arousa. Benvida, moi boa noite, como estamos? Moi ben, moitas gracias por invitarme, é un honor estar aquí hoxe. Bueno, para nós tamén. Estaba a compañeira do BNG alá polo mes de xaneiro, vale? O día 21 concretamente que veu por aquí. Vostedes son segunda forza política na oposición no Concello de Vilanova. Non sei que si quere definir un poquinho como está a situación do partido e logo pasamos ao Partido Socialista no Concello e logo xa analizamos a política municipal. Como se atopa a familia socialista? A familia socialista, a verdade, atopámonos ben, somos un equipo de mulleres e homes con ganas de loitar e estar aí para facer cambios en Vilanova. Somos uns que xa levamos moitos anos aí na oposición, con ganas de seguir e estar aí. Bueno, loitando. E nesta legislatura estamos chegando ao 50% dela. Cal é a valoración que fai do señor Durán? Vilanova está totalmente abandonada, xo dixéramos cando me presentei para a alcaldesa, tanto o centro urbano como esas diferentes zonas de todo Vilanova, as súas parroquias. Levamos este 50% de legislatura e a verdade todo sigue igual. Non se fan obras importantes, as obras que sí lle dan subvención para facelas non son capaces a facelas, así que estamos nun ciclo redondo que sempre estamos igual. Política económica, orzamentos? Os orzamentos son do 2022, a verdade é que é unha cousa moi extraña que un partido que leva gobernando 30 anos teña uns orzamentos caducados e cada X tempo traiga as facturas, como lle chamo Education, para aprobar. Porque con maioría absoluta podía facer uns orzamentos cada ano. E por que cree que non o fai? A ver, cando ti faz uns orzamentos tendrás que reixirte por eles. Así que uns orzamentos do 2022, agora que estamos no 2024, pois cambia moito a maneira do orzamento de cada concello, non? Como o de Vilanova exatamente o mismo. Así, cada X tempo, pois fai as propostas extrajudiciales nos plenos e aproba facturas que están nun queixón un ano ou algo así. E entramos, si quere, ou se lle parece, na xestión por departamentos. Empezamos, falaba vostede de parroquias, imos a parroquias, a urbanismo, imos a saneamento, como está o Concello, o municipio, por mellor dito. A ver, o municipio por parroquias está todo moi abandonado. Por exemplo, a parroquia de Ballón había unha subvención de 350.000 euros que por non entregar os papeleos a tempo, perdeuse esa subvención. Agora van a volver a prometer, e claro, é así, é a bola en cada sitio. Infraestructuras, non somos capaces a facer ninguna. Viales, nos levamos este pleno aínda a facer as aceras tanto da carretera Vella de Vilanova como da carretera da Ousensa, que é a que cruza Caleiro hacia
Cambados. hacia Villagarcía. Pontaneras. Levamos así moitos anos. E sempre, claro, as nosas propostas salen aprobadas, pero o pleno non cumple o que se promete nas mocións. Xa mesmo na salida de Vilanova hacia a Vía Rápida, esa carretera que é da Xunta, pero do Concello de Vilanova, ten desprendementos seguido, tampouco nunca se fai nada. Levámoslo moitas veces ao pleno para que se intente pois que non haxe ese tipo de desprendementos. O día que pase algo é cando empezamos a facer algo. E a rede de saneamento e o tramo de Vilanova Cambados, a Edar de Tragove, que van a servir, pero sempre hai, e ademais que vostede do mar, non? Sigue en activo no mar como mariscadora, sigue habendo problemas e queixas, non? Sí, a ver, o saneamento de Vilanova é moi antigo. O saneamento que se fixo no ano 95, que foi o que foi hacia Tragove, eu xa daquela a cofradía estaba en contra da situación por donde iba. A xente que somos do mar non queremos o saneamento pola beira do mar. O que hai que buscar é unha alternativa para que vaya máis para arriba do mar, porque sabemos que o saneamento ten esas bocanas que sempre salen hacia o mar para cando hai averías. Pois se a avería sae ao mar, sempre se tarda máis en arranxar. Non sei como é, pero sempre se tarda máis. E o que botamos de menos eu, personalmente, é a Augas de Galicia cando hai este tipo de vertidos ao mar, porque quen leva o canon da agua de Galicia é Augas de Galicia. Así que, aparte do Concello, que sí que tiña que ser a súa implicación para arreglar o saneamento, tamén Augas de Galicia, que non está por ningún lado. E o da tubería hacia Cambados, pois eu estou de acordo en non levála polo litoral. Buscarle unha alternativa, como así xa se puxo no Ministerio cando eu estaba noutro sitio, propuxeron levála máis para arriba. Eu estou totalmente de acordo de que o saneamento xa non en Vilanova, xa en Galicia inteira ten que ir por fora dos ríos e do mar. Buscar unha alternativa. Se está afectando bastante ahora nesta inicio de primavera, que despois de que pasaron as chuvias, hai habido... Sempre hai vertidos. Nesas zonas sempre hai vertidos por roturas, porque é unha tubería bella, a verdade. Non se fixo o tanque de tormentas, que sí que estaba aprobado para facelo, era fora da liña do litoral de Costas, cando se lle bota a culpa a Costas, pois o tanque de tormentas era fora do litoral. Pudo ser feito, e polo menos, pois descargas aí, vai ser un tanque de tormentas, e arreglas sin ter que vertir. Non se quixo facer ese tanque de tormentas, e estamos como desde o ano 95, estamos igual, estamos no ano 2024. As cousas teñen que cambiar. E no resto digamos que de infraestructuras municipais, colexios, centro de saúde, como están? Por exemplo, infraestructuras... Das parroquias e no centro. No centro. O centro médico de Bayón está abandonado totalmente. Agora, nin médico hai, solamente hai un médico unhas horas ao día. E o centro está abandonado totalmente. E o outro centro que hai é o Centro de Saúde de Vilanova, que outras tanto do mismo. Hai polo menos 3 ou 4 meses que non funciona o ascensor, que se promete, eso levámoslo nós tamén, levamos nunha moción de que se arreglara o centro de salud, porque entre que chove, o ascensor que non vai, e diferentes cousas que non está ben situado tampouco, fíxose naquel momento, pero agora nestes non está ben situado, porque ten moita xente que vai ao centro de saúde, e entre que o ascensor non funciona, que saen os médicos das consultas para consultar a xente maior no pasillo, abaixo, na zona de abaixo, porque a xente non pode subir. E despois, asuntos sociais está no último piso. E xa me dirás como se pode levar a cabo un traballo, porque os entes sociais serán para xente que teña problemas, dificultades mesmo de andar, para arreglarlle papeles e para moitas cousas, e non hai ascensor. Eso podémoslo preguntar, están en ello. Non é estar en ello, cando un centro de salud non pode estar sin ascensor. Ten que xa facer unha proposta e arreglalo. Vale, pois por unha cuestión de tempo xa, e o SAF e o resto de servicios sociais, a política social do Concello, como a valora vostede? A ver, se o Vilanova podíamos ter 2 traballadoras sociais. En estes momentos sempre hubo unha, non sabemos. Temos preguntado o motivo porque queremos que se contrate outra persoa, se nos toca por habitantes. Como ten que pagar o Concello a mitade ou algo así do soldo da persoa,
pois non se contrata. Así que como vai a ir os trámites moi lentos e a ir moi lentos, moi mal atendidos, porque claro, unha persoa que vai buscar ali para tramitar unha axuda ao domicilio ou unha axuda, unha incapacidade ou calquer cousa, tardarálle máis, porque a traballadora social que está ali non dá. Non é culpa da traballadora social, é que necesita máis xente a traballar para levar o traballo adiante. Industria, polígono industrial de Ballón, axuda ao pequeno comercio, como valora esas políticas municipais? A ver, o polígono de Ballón, agora acabámonos de enterar en pleno, este pleno, que o truxo a portavoz do BNG, de que iban facer ali un proxecto que nin o Concello sabe que van a facer. O da planta de biogás? O da planta de biogás. Cando é o Concello que ten que dar licencia, mover... A ver, como non sabe eso? Biogás ou bioresiduos? Bueno, sí, non se sabe exactamente, bueno, a mí non me quedou claro exactamente do que era. Por eso digo que como protestas de Ballón por culpa da outra empresa que hai ali por olores e por ruídos. A ver, teñen que facer unha política de estar encima das cousas que pasan, porque o que non pode ir a unha empresa é facer o que ela queira ou os veciños recibir olores nin ter ruídos para non poder estar nas casas. O pequeno comercio en Vilanova está desaparecendo. Cada día cerra unha ou dúas tiendas por culpa de que non hai as suficientes axudas para o comercio. Vilanova no verano ten algo de xente, pero no inverno somos como digo outro, temos os turistas moi estacionados dunha fecha a outra. O que temos que cambiar é eso totalmente. Se queremos que o comercio de Vilanova viva, temos que facer un atractivo para que nos veñan comprar aos nosos comercios. Estamos nesta parte, festas, a festa do Mexillón, Ferta Berberecho, todo isto que se fai, política turística, e ademais a salida á mancomunidade ou a renuncia á mancomunidade e si ao Mar de Santiago, con Catoira, Valga, Pontecesures, non sei como valora isto. Mar de Santiago, desde logo, para a oposición, non sabemos o que é exactamente, porque non sabemos nin as políticas que fan, nin o que fan. Non hai información? Non hai información. Non podes preguntar, a contestación nos plenos moitas veces, cando preguntas que ti intentas fiscalizar, porque para iso che puxeron a ti e os veciños, para fiscalizar o que fai o equipo de goberno. E intentamos preguntar, porque claro, nos interesanos, porque claro, o turismo en Vilanova fai falta. E claro, salir da mancomunidade non sabemos en que sentido nos afectou, porque claro, eles falan de que veñen moitos turistas, pero veñen polo Mar de Santiago ou veñen porque a Ría de Arousa é atractiva? O que fai Mar de Santiago non temos constancia do que fan. Eu salir dunha mancomunidade tampouco vexo lógico, porque a mancomunidade é un grupo de concellos sin ánimo senón de estar todos xuntos e facer as cousas máis atractivas e mellores, porque nós en Vilanova podemos ter a festa do Mexilón e do Berberecho, pero en Cambados teñen a do Albariño e podemos nos promocionar entre nós e facer que uns turistas se movan de un lado a outro. É iso que non consigue unha mancomunidade. Pero bueno, saleu naquel momento polo que foi, é igual agora volve a entrar. Non sabemos tampouco. E por que saleu? Recordo yo para a audiencia. Non, foi cando saleu elexida a Marta Giraldes da mancomunidade, por discrepancias ca presidencia. Exactamente, eso non pode ser. Ti non podes salir dun sitio por a discrepancia con calquera outra persoa. Nese momento foi elexida ela, despois pasou o que pasou tamén, está o alcalde de Ribadumia, pero ti por discrepancias non podes salir dos sitios. E iso afecta, bueno, lóxicamente os produtos do mar e a cofradía, non? E supoño, a todo. Como lle está indo a cofradía? Como está indo o sector? A verdade, eu agora non vou mariscar. Xa hai uns anos que non... Pero ten información. Usted foi patrona... Foi un patrono 8 anos, moi contenta de ser a patrona da cofradía 8 anos, pero bueno, ahora a cofradía non vou valorar como está nestes momentos. Sí, porque además están un pouco... en litixios, non? Non vou entrar en eso, como digo outro. Bueno, o plan especial para o Terrón? O plan especial? A min gustaríame saber que plan especial é ese. Se é comprar toda
o que hai ali, despois que se vai facer con el, porque claro, estamos ca piscina, eu son de Vilanova, non... levo desde os 18 anos e teño 49, oindo que vai facer unha piscina, e ainda hoxe non hai piscina no Terrón, así que quen sabe. Nós sí que tiñamos ideas para o Terrón, pero de facelo verde, é unha zona verde urbana, como digo outro, porque se compran as cousas e se talan os árboles, o Terrón xa non é o Terrón, porque o que era o Terrón é o que é unha cousa totalmente infemeral e que se compran terreos pero que non se fai nada neles. Así que, cando teñan un plan... Pero dese megaproxecto, dese proxecto importante, de talosetterapia, e, bueno, iso é con Mar de Santiago, non? Que lle veo a subvención. Pois a ver se... Pero teñen información e as Non, a ver, de momento, iso está aí en aguas de borrajas, como digo eu. É como o que fixeron na Plaza de Abastos de Vilanova, que iban a facer unha plaza de abastos increíble, e ao final nin a pintaron, por culpa de que non foron capaces a levar a cabo, doulle o Estado a subvención, e non foron capaces a sacar a licitación. Así que xa me dirás ti, como un equipo de goberno que leva gobernando 30 anos non é capaz de facer unha licitación de 1 millón de euros para arreglar unha plaza. Eu esa plaza non a facería así como tiñan planteado eles, senón que a faría como si queren os comerciantes que están ali, como pide a xente de Vilanova, facer unha cousa para Vilanova. Non megas construccións, non. Cousas para Vilanova e para os vilanoveses. E o centro comercial de Deiro, ou a área comercial, que acaba de recibir, o pasado mes de febreiro recibeu, digamos que, ou superou o informe de impacto ambiental da Xunta de Galicia e xa se publicou no DOGA, creo que do pasado día 11 ou 12 de febreiro. Esa área, vostedes están a favor, en contra? Nin a favor nin en contra, porque nos pedimos a documentación toda do centro comercial, porque antes de votar a favor ou en contra, tens que ter toda a documentación. E ainda ao día de hoxe non nos la facilitaron. Dannos trozos diferentes do proxecto, pero non temos o proxecto inteiro. Así que, mentras non teñamos un proxecto e sepamos exactamente o que se vai facer ali, non podes votar nin en contra nin a favor. Tens que ter o proxecto, reunirte ca xente que está afectada, e aí sí que podes valorar. Pero con un proxecto a trozos non podes valorar se estamos a favor ou en contra. Como definiría vostede o ambiente ou talante da política municipal en Vilanova? A ver, como nos en Vilanova temos un gran escritor, que é Valle Inclán, e ten o seu libro, que como se chama, agora aquí din en blanco co que iba a decir, O esperpento. O esperpento, exactamente. Vilanova, os plenos son esperpentos. Eu diríalle a todos os vilanoveses, votantes do PP, do PSOE, do Bloque, e os indecisos, que viñeran ver un pleno do Concello de Vilanova. Con ver un pleno do Concello de Vilanova, vese o que pasa nese Concello. Así de claro. Describa un pouquinho máis para a audiencia. A ver, nós, o Partido Socialista, fomos elexidos para fiscalizar o equipo de goberno. Nós somos un equipo de 3 persoas que nunca faltamos ao respeto e intentamos non faltar e facemos preguntas sempre que os veciños nos din. E nunca temos ningún tipo de contestación. E moitas veces, pois, a verdade, hai contestacións fora de tono. É moi malas contestacións, é moi mal ambiente, a verdade. Ti pensas que é un pleno. A mí gustame, levo 20 anos indo aos plenos, porque son concellera desde hai 20 anos, e esta última década é nefasta, a verdade. Pero, bueno, se se quere facer política dese tipo, que a fagan. Eu non entro nesa política, non me gusta. Son unha persona de outro talante, a mí gustame sempre ter unha sonrisa na cara, decir o que pensa cada un, porque cada un é dun partido político, e dai paz e despois gloria. Non entrar en outros tipos de declives nin de cousas raras. Recordemos para a audiencia que o Partido Popular ten maioría absoluta
na oposición está o Partido Socialista, logo BNG e Renova Vilanova, que a concelleira agora pasouse ao non adscritos, non? Sí. E xa volve aos plenos, volve a retomar a política... Hubo un pleno, sí que asisteu, a verdade. O último, non? O último, sí. Sí. Veu o primeiro, me parece, non recordo ben, e agora este último que tuvemos. Agora hai que esperar ao seguinte. Bueno, que nos queda por analizar en Vilanova? Que nos queda? Por analizar da política municipal de Vilanova. Que lle gustaría analizar? Que estamos chegando ao remate do tempo. Analizar o que tendríamos que analizar é que Vilanova, despois de 30 anos, necesita un cambio. Se non é da man do Partido Socialista, en que sea de outro partido, pero necesita un cambio. Por culpa de que está todo moi ennegrecido. Estamos facendo unhas políticas moi que derivan sempre en outro tipo de cousas. Eu penso que a política non é iso. Por iso digo que Vilanova necesita un cambio totalmente, e a ver nas seguintes eleccións, sea o PSOE, sea outro partido, Vilanova necesita un cambio. Eso sí que necesita. Bueno, pois ten un último minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle pregunten. Señora Vales. Nada, agradecer que me invitarades ao programa, agradecer aos votantes do PSOE que nos puxeran aí para fiscalizar o equipo de goberno, e tamén aos votantes do PP que teñen a nosa porta aberta, se teñen un problema, que non somos políticos para todos e para todas. Estamos aí para o que o veciño necesite. María José Vales, portavoz do Partido Socialista no Concello de Vilanova de Arousa, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Vale. Hasta unha vindeira, moi boa noite, moitísimas gracias. Gracias a ti, boa noite. Nos vamos, isto foi todo o que nos deu de sí esta edición, con María José Vales, con Fernando Otero, portavoz do Partido Socialista no Concello de Sanxenxo, e con Sonia Otero, presidenta do Consello Regulador das Indicacións Xeográficas de Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos. Gracias, adiós. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey y Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.